Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Manolo Seijas, que como lle gusta chamar, non? Sí, correcto. Benvido, portavoz de Marea Cidade de Noia. Boas noites. Facía tempo, Sí, a verdade é que non coincidíamos. Creo que vin o ano pasado, pero creo que con Dani, me parece. Sí. Pois encantado de estar aquí. Bueno, claro, e unha cousa son os debates e outra son estas entrevistas neste programa. Como valora vostede o caso de Altri e a manifestación que está convocada para esta semana? Bueno, pois eu creo que a verdade a implantación de Altri en Galicia supón un antes e un despois, non? Con todo aquilo que creemos o noso forma de vida, non? Eu creo que non é compatible a instalación desa macrocelulosa en Palas de Rei e por suposto, no río Ulla, a Galicia como a entendemos, é dicir, a Galicia do mar, do medio natural, do turismo sostible, polo tanto, creo que é un proxecto pois que acaba con todo eso que defendemos, non? Que por suposto tamén defendemos que haxa un desenvolvemento económico tamén nos concellos do rural e tamén nos da costa, porque falaremos despois de Noia, que tamén necesita ese impulso económico. Pero creo que hai moitos mecanismos, como a enerxía verde, que se poden instaurar para que ese despoboamento do rural, do que se fala moito, pois teña un encaixe tamén económico na sociedade galega. Eu creo, eu digo sinceramente, un proxecto como Altri, que se carga o panorama medioambiental galego de facto, o caudal do río Ulla prácticamente na súa totalidade non pode ter cabida en Galicia. A cuestión é ben sinxela, se o proxecto non o quixeron en Portugal, non se entende como a empresa opta por Galicia. Por que opta por Galicia? Porque as normativas son moito máis laxas e, polo tanto, pois se lle permite a súa instalación. É dicir, alguén que pode facelo no seu país decide non facelo porque a súa legislación é moito máis restrictiva coa galega. Entón, nós estaremos apoiando esa manifestación con todas as xentes do mar, porque Noia tamén vai ser afectada e Noia tamén se vai ver afectada. Estamos nunha situación xa límite para o marisqueo, con uns niveles de produción que son ridículos comparado con outros anos e, polo tanto, máis contaminación, polo tanto, non podemos apoiar ese macroproxecto. Supoño, bueno, isto xa hai presentadas varias demandas judiciais, etc. O mesmo que pasa coa enerxía eólica, non? Cos parques eólicos, que están judicializados, o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia os anula, o Superior de Madrid, bueno, está estudiando ou non se manifesta, bueno, todo isto e recorrer a Europa. Que futuro debemos de xestionar desde o punto de vista político en Galicia? Sí, como se di, a enerxía verde é digamos que unha oportunidade, pero é unha oportunidade que ten que estar, primeiro de nada, ten que estar ben ordenada, é dicir, non se poden instalar parques eólicos onde hai xente vivindo, é dicir, non se entende. E tampouco se poden instalar parques eólicos pois en zonas que están protegidas. Agora sí, un bo ordenamento dos proxectos eólicos e tamén que eso reinvirta en Galicia. É dicir, non se entende que se instale un parque eólico, por exemplo, na nosa zona, como se fixo entre Muzo e demais, e o impacto que teña na sociedade da nosa comarca sexa nulo. É dicir, nós comémonos o impacto ambiental, pero o impacto económico que ten a instalación deses muiños non o temos. É dicir, non hai unhas baixas na factura da luz, non hai uns condicionantes máis alados a lugares que se poidan dar se hai unha finca onde che caia ese eólico, que tamén repercute, por suposto, na sociedade e non está mal que así sexa, pero ten que haber unha compensación e ademais que as empresas prácticamente todas tributen fora de Galicia. Todos eses ingresos que se dan desa actividade económica non repercuten nos nosos concellos, é dicir, o imposto de actividades económicas que poderían pagar algún proxecto deste tipo, pois non repercuten en Galicia, non? Entonces, nin nun concello onde o asume. Entonces, eso hai que regulalo, hai que ordenalo e facer que a enerxía verde repercuta tamén en Galicia a súa implantación. Si
o único que repercute o impacto ambiental e visual e non repercute en xeración de postos de traballo de calidade, pois tampouco non o podemos ter. Entón, queremos enerxía verde? Sí, pero non así, é dicir, como se está implantando. Eu creo que eso é o que temos que defender. Manolo Seijas, vostede ainda é un mozo, pero era moito máis mozo fai uns anos, non? Está de aniversario Marea Cidadá de Noia. Sí, é certo. 10º aniversario. Cumplimos 10 anos este ano. 10 anos... Pero fai estos días, non? O día 18, hoxe, ou algo así, da legalización, non? Da legalización, é dicir, a Marea constituíuse formalmente no mes de xaneiro do ano 2015 para concurrir aquelas eleccións e registrouse, digamos, no registro de partidos nestas datas. Non recordaba o día exactamente, non é unha das cosas, a mellor o cumpleaños da miña filla sí, ou outro aspecto similar, pero moitas grazas por esa enhoraboa, a verdade non contaba con ela. E daquela era un chaval. Pois 23 aniños cando afrontamos esta aventura, non? Como naceu e como nace con un rapaz de 23 anos para poñerse ao frente de unha forza política en un concello como Noia, que é un concello importante? Que quería? Cal eran os obxectivos daquela? E hoxe, cantos se cumpliron ou cantos ainda hai que loitar por el? Pois mira, eu creo que nacemos como naceron prácticamente todas as mareas, toda aquela unidade popular que se viu en 2015, que viña de Ague, etc., non? Que despois foi en Marea e demais. Reivindicando un cambio de facer política. Nos nacemos contra o Partido Socialista e contra o BNG en Noia, é dicir, éramos en moitos aspectos seguimos sendo moi críticos coa xestión que se facía dentro do concello. Era un concello de oportunidades, era un concello pois donde había moito que facer, sobre todo na dotación de servizos públicos, que é onde centramos toda a nosa actividade prácticamente política en temas de igualdade e demais. E camiñamos estes 10 anos pois dando moitos debates en moitos aspectos con aqueles 23 anos, non? Liderando moitas veces a oposición e levándonos, sumándonos a todas as reivindicacións que creíamos xustas e sociais, e a Marea nace de aí, con moitas persoas sin vinculación política ata aquela, pero con unha ansia de cambiar Noia, sobre todo a favor da xustiza social e de todo o que fomos falando estes 10 anos, e eu creo que, bueno, que eu creo que éramos moi necesarios para Noia, e creo que o seguimos sendo porque somos así o único partido político que ten un proxecto claro da vila que queremos daqui a 8 anos. É dicir, eso eu creo que é super importante nunha agrupación política, non? Hoxe conta con 2 concelleiros nas últimas eleccións do 23, vale? E que cambiou Noia ou que necesita Noia 10 anos despois de Marea Cidadá? Eu creo que en Noia se comezou a falar de aspectos importantes como foi a conciliación. É dicir, por moi, digamos, idealista, non é idealista, moi ridículo que pareza dentro do punto de vista de hoxe en día, Noia non tiña, por exemplo, un campamento de verán para rapaces. O sea, os nenos e nenas entre 4 e 12 anos non había campamento de verán. É dicir, foi unha das primeiras reivindicacións que puxemos en riba da mesa, a necesidade de conciliar tamén no verán. Parece un pouco ridículo agora, non? Cando xa está consolidado, pero quen pelexou para que eso fose unha realidade fomos nós, non? Tamén as políticas de comedores escolares e de plan madruga. En Noia existía algún colexio que sí que o tiña implantado, pero con un sistema onde as AMPAs asumían a totalidade do coste, e agora pois o Concello pois asumiu unha parte importante grazas a ese traballo. Fixemos tamén moito pulo na igualdade, con programas como Somos Noia por Elas e demais, que impulsou que o Concello desenvolvese actividades tamén de esta índole. Despois tamén durante a COVID fomos pioneiros a hora de presentar axudas aos distintos establecementos comerciais, tamén no reparto de material sanitario e demais. E eu creo que
ademais que fomos, bueno, propulsores de moitos cambios, moitos debates que se deron na sociedade noiesa nestes 10 anos. É certo que dende a oposición é moi complicado cambiar as cousas, é certo que é moi difícil cambiar os mecanismos de xestión. Entón, eu creo que Noia o que precisa e a base que ten Noia para eses 10 anos que me preguntabas era, sobre todo, dotala de servicios. Centro de día, escola infantil pública, mellorar o transporte e a conexión con Santiago de Compostela e tamén mellorar a conexión con Arousa Norte ou co Barbanza. Tamén temos por diante un reto importante coa vivenda, o sea, Noia é unha zona onde a xente, pois, un pouco menor que min, entre 26, 30 anos ou incluso maiores que se queren independizar ou que se están independizados teñen moitísima dificultad para acceder á vivenda, non só en aluguer, senón en compra, é dicir, esa oferta non existe. Non hai vivenda pública. Non existe vivenda pública, entón, máis alá, bueno, que das vivendas privadas, protegidas e ademais, bueno, de promoción privada, pero públicas. Máis que iso, non existe vivenda pública e, polo tanto, complica moito, digamos, que a xente se instale en Noia. Eso está provocando unha caída demográfica e unha caída de población que repercute nos servizos de hostelería, nos servizos de comercio, que están perdendo clientela e, polo tanto, non se está dando servizo. Os mozos teñen que ir a outro lado, non? O tan a Bertamiráns, o tan a Boiro. Como ve as axudas que acaba de aprobar a Xunta de Galicia sobre isto, tanto para menores como maiores de 36 anos para vivenda, e incluso tamén para aluguer? Está ben que se proporciona vais ou que se proporcione algún tipo de axuda económica para adquisición ou mobiliario e demais, pero eu creo que o que temos por diante é, e coincidimos con algunha das cousas que se di por parte da Xunta, en que hai que meter no mercado vivenda, é dicir, pero hai que metela no mercado vivenda que é baleira, é dicir, non ten sentido construir vivenda nova cando temos centos de miles de vivendas sin habitar. É dicir, o que temos que conseguir é que a xente poña no mercado do alugueiro vivenda accesible. Aí o problema que ten o propietario dunha segunda vivenda que non ocupa e non a pon no alugueiro é por medo a... Non sei se xa por medo a, é dicir, porque ahora mesmo hai seguros e demais, e ademais a ocupación tampouco é por exemplo, no Concello de Noia, en datos que pedimos ao propio Concello non tiñan constancia nunha vivenda ocupada. É dicir, non é unha realidade. Vese na televisión e, sobre todo, seguramente fomentado por empresas de alarmas e demais que agora cambian o sistema publicitario a cámaras antiocupas, por exemplo, non? É dicir, créase unha alarma social de algo que realmente pode ser preocupante para un propietario, pero realmente, se todos nos pensamos e miramos no noso entorno canta xente que teñen ocupada a segunda vivenda, vamos a ver que eso non é un problema exactamente importante. É dicir, hai medo por parte do propietario? Pode habelo, pero, é dicir, non é a cuestión fundamental. É dicir, seguramente o problema está máis en que o piso non está reformado adecuadamente para alugar e tampouco lle interesa a ese propietario ou propietaria facer unha inversión para un alquiler que non lle vai dar unha rentabilidade que ele espera, pois ao mellor aí temos que botar unha man, ou simplemente por desleixo. É dicir, pois non me costa nada telo así, pero se somos capaces de facilitar que ese propietario, a través de distintos mecanismos e o Concello promovendo que eses propietarios, a través, pois, ao mellor dun seguro que lle permita unhas garantías de cobro e demais, que pode ser o Concello o mesmo ese promotor, facilitará, e ademais mediando o propio Concello nunha lista de alugueiro e demais, incluso involucrando tamén as inmobiliarias, porque está aí o seu negocio tamén, pero podes involucrar as inmobiliarias, seguro que aumentamos este parque de vivendas para o aluguer. É dicir, ese é a fundamental, pero dende logo hai que facer algo. É dicir, estar sin facer nada, aí non facemos nada, nin para ben nin para mal. É dicir, pero non é que non queira falar do tema, é que se nos vai o tempo e Marea Cidadá de Noia hoxe ven para falar de Noia. Como cambiou a política no Concello de Noia dende, digamos que, o paso a non adscritos de Luís Salamancos e deixa o Partido Popular en esa situación de goberno en minoría?
Sí, bueno, eso é un dos antes e despois deste mandato, é dicir, a marcha de Luís Alamancos denunciando moitas irregularidades que moitas veces non se pon o foco nesa cuestión. El marcha porque denuncia irregularidades na xestión, denuncia e aporta documentación que logo presentamos á Fiscalía sobre contratos irregulares e demais cuestións que provocan a súa marcha. El non marcha por marchar, porque ten unha merma económica a súa marcha, é dicir, no eido personal, non? Eu creo que eso hai que aclararlo. Agora, pásase a un panorama onde Partido Popular e noies independentes agrupados non teñen unha maioría. Eso que provoca que a oposición, si comparte en determinadas proxectos e iniciativas que eu creo que é fácil poñernos de acordo en moitas cuestións, pois pode determinar pois distintas votacións, pois para os remanentes, para un proxecto de orzamentos, para un POS, bueno, para moitos tomas de decisións onde fai falta unha maioría plenaria. Agora a oposición pode mudar as cousas e iso o traballo e o reto que temos por diante, non? Pero, por exemplo, é curioso que outro día nunha votación fai uns días sobre unha moción de confianza, non, de reprobación do Partido Socialista, o Bloque acabou apoiando o Partido Popular e... Non, o Bloque votou tamén a favor da reprobación e reprobouse o alcalde. Sí, a única discrepancia que houbo, que eu supoño que falará sobre ese asunto, foi no tema do POS, que pedimos ao BNG que nos dese un tempo prudencial para poder presentar ou subsanar a proposta que facíamos nós, e o BNG entendeu legítimamente que non procedía, e aí sí que apoiou a postura do Partido Popular e do Noia. Porque lle acolleu as súas partes ou as súas propostas dentro do POS, non? Exactamente. Vale. Entón, votou a reprobación, pero ao final votou a favor do POS. Sí, bueno, de 15 votacións que temos feito dende que marchou Luís Alamancos, o BNG apoiou unha do goberno. Me parece lexítimo, non a comparto, porque entendo que o centro de día, que era o que nós propoñíamos con cargo a POS, é un proxecto moito máis prioritario que as propostas de gasto corrente que leva o goberno. Pero o BNG entendía que non había que demoralo máis, e é totalmente lexítimo, e o compartimos, e non pasará absolutamente nada. Non era... Faltaría máis. E como se leva? Como ve, digamos, que esta legislatura e esta anualidade? Os orzamentos para este ano como están? Como está a situación económica do Concello? Fágame un pequeno balance, porque o tempo pasa. Sí, fíxome moita graza, de feito creo que foi a esta casa onde o alcalde dou unhas declaracións sobre, bueno, digamos que a boa saúde económica da que goza o Concello de Noia. Eu hoxe traio un balance que despois podo ensinar e o subiremos, e demais que as deudas a longo prazo e tamén que a previsión de deuda nos vindeiros anos. A situación non é para salir en prensa a un pouco explicar o ben que funciona, é dicir, a deuda a longo prazo neste momento está en 1,5 millón de euros, eso é a longo prazo, e despois temos que sumar a situación da Mancomunidade Serra do Barbanza, que ten unha débeda con FCC, que é a empresa xestora do lixo, de 19 millóns de euros, dos cales 7 corresponden ao Concello de Noia por población e tamaño. Entón, estamos falando só nestas dúas cuestións que o Concello de Noia está en 8,5 millóns de débeda neste momento, por non contar tamén débedas a provedores a corto prazo, que iso é algo habitual nos concellos, e non entramos a valorar a non aplicación da relación de postos de traballo e dos incrementos salariales aos traballadores, que corresponderían uns 400.000 euros por ano a maiores. Tamén lle debemos á Mancomunidade Serra do Barbanza os últimos trimestre do ano 2024, que non o pagou Noia, e son alrededor duns 400.000 euros. Noia non o pagou, porque ademais foi un dos elementos importantes nese orzamento onde Luís Alamancos decidiu votar non, e despois se aprobaron cunha cuestión de confianza, non? A non inclusión deses 400.000 euros para pagar
esa débeda ca Mancomunidade Serra de Baranza. De momento non pagamos o lixo, debémoslle 1,5 millón entre a Deputación e a Xunta de Galicia por préstamos que son préstamos sin intereses, pero ao final son préstamos. Non sei facer aquel dito de deber a unha nai non é deber, pero neste caso eu creo que a Xunta hai que pagar, de feito xa se están pagando, e a Deputación dese plan de aforro e investimento tamén vai haber que pagar. Entonces estamos que a situación económica que nós temos calculada do Concello de Noia é que en 10 anos temos que devolver alrededor de 9,5 millóns de euros. Entón, bueno, non é unha situación moi bollante económicamente como para presumir nun medio de comunicación de que a situación económica é realmente positiva. Eso sen contar a non aplicación da relación de postos de traballo que non se están aumentando as masas salariais. Valorem a política municipal do Concello para apoiar o pequeno comercio, chan industrial, a industria e, lóxicamente, tamén dende o punto de vista turístico, vale? A Asociación de Concellos Río da Estrela, a promoción en Fitur e das festas e de todo. Faga un paquete o máis breve para que nos poida ir dando un pouquiño de tempo para todo. Perfecto, falaches dos pilares económicos do Concello xunto co marisqueo. A situación do marisqueo conocémola prácticamente todos e todas, e non é xestión do Concello, pero sí que o Concello pode ser promotor de políticas que revertan, como por exemplo esa mesa interinstitucional que propoñíamos, onde sentaríamos o Goberno de España e a Xunta de Galicia para empezar a falar. Non se convocou, aprobouse no pleno, pero esa execución do alcalde non se levou a cabo. Se falamos de turismo, se nos comparamos pois con Muros ou Porto do Son, por poñer dous concellos con colores políticos totalmente distintos, a xestión turística en Noia non ten nada que ver con outro. É dicir, se o turismo falara, eu creo que pediría asilo político en Noia. É dicir, eu creo que é unha situación tremenda. É dicir, un museo do mar que está cerrado ao público, non se pode visitar, un museo de laudas gremiais que está cheo de silvas e non se pode acceder nin siquiera a él, e son os atractivos turísticos do Concello de Noia xunto co seu casco histórico máis que descoidado. Entonces, claro, esa é a situación do turismo por un lado. Despois tampouco hai unha axencia de desenvolvemento local que permita a instalación de proxectos como se fixo, por exemplo, en Outes, donde nos últimos 5 anos se instalaron pequenos proxectos de desenvolvemento local e turístico con pequenas empresas. Son 40 proxectos que se levaron a cabo en 5 anos. En Noia non hai unha asistencia a empresas para tratamento de subvencións, implantación e demais. E despois o comercio está tremendamente ligado á perda de población en idade de consumo. É dicir, está estudado económicamente que a idade de consumo está entre os 30 e os 45 anos, máis ou menos, non? Que é a época de ter fillos, de criar e demais, e polo tanto aí en Noia perdeu, con respecto a outros a fai 10 anos, alrededor de 1.500 persoas. Fai 10 anos había 1.500 persoas nese tramo de idade. Imagínate 1.500 persoas en consumo, en hostelería, en consumo, en comercio e en todos os servicios que ofrece Noia. Eso non significa que todo este perdido, é dicir, pódese revertir ese rumbo, non? Eu creo que neso é no que temos que traballar, fixar población como punto estratégico de conexión con Santiago de Compostela. Eso é prioritario, e intentar revertir a situación do marisqueo, que xera, en moitos casos, un segundo empleo de moita calidad, e, sobre todo, acceso a vivenda e a servizos. É dicir, os servizos son fundamentais. Non é o único concello da comarca que non conta con centro de día. É dicir, non se entende como un concello de 14.000 habitantes non teña un centro de día. Eso é o primeiro que temos que levar a cabo, non? E eu creo que esos son as bases, e logo o acceso á vivenda. Eso é fundamental. Non che vale de nada que a xente nova que se quere emancipar e demais se che vai a Bertamiráns porque ten acceso a vivenda a Milladoiro ou a Outes, o que se están marchando, ou a Boiro, que se están marchando moitas desta xente nova, e ti non seixas capaz de promover políticas públicas que fixen población en Noia, non? Ese é a, digamos, que o resumen do proxecto que queremos tamén a uns anos vistas, non? E as xestións cas de administracións superiores. Falamos da Xunta e falamos da Diputación e tamén do Estado. Que políticas está facendo o Concello
e este goberno e cal é a súa valoración? Eu creo que necesitamos, é dicir, non vou a valorar o goberno porque non, cando non hai nada non se pode valorar, é dicir, o que necesitamos é poñer de acordo dunha vez por todas a Administración Central, a Xunta de Galicia, a Administración Central, é dicir, o Goberno de España e a Xunta de Galicia, levar a cabo un proxecto. Pero para iso ten que telo claro o Concello, é dicir, a primeira actuación ten que ser na ría de Noia, é dicir, temos que intentar recuperar espacios productivos, recuperar navegabilidade e facer de Noia un porto en condicións. Eso xa primeiro de nada, pero para iso tens que ter un proxecto, ti como goberno. É unha bella demanda, É dicir, é unha bella demanda. Aquí prometeuse Praia de la Barta, aquí prometeuse todo tipo de infraestructuras, pero o propio Concello non ten claro cal é o seu propio proxecto para esta cuestión. Entonces, para iso hai que sentar a costas do Estado e hai que sentar a Portos de Galicia. Se non somos capaces de sentar os dous, por moito que un faga un burato de 300.000 euros que de nada vale, porque os 2 días está colmatado, é dicir, necesitamos un plan integral para esta cuestión, esa é a primeira cuestión. E despois, volvo a insistir na vivenda, tamén nunha promoción turística de calidad e asesoramento a emprendedores para que instalen novos negocios en Noia. Eso para min é tremendamente fundamental que se faga no noso Concello. Pois, Manolo, querido Manolo, chegamos ao final do camiño, pero ten a última intervención, o último minuto para decir o que vostede queira o que eu non lle preguntín. Como lle gustaría rematar isto para os vecinos de Noia? A verdade é que eu creo que temos que traballar ao longo destes 2 anos prácticamente que quedan de mandato en transformar Noia dentro da oposición. É dicir, temos que ser capaces de marcar a axenda política tanto no aparcamento, por exemplo, que agora vamos a ter unha oportunidade, como as terrazas, como tamén a municipalización do servizo de axuda no fogar, que é fundamental para que esas traballadoras teñan unhas condicións de traballo dignas. Temos que traballar no que creemos realmente, sobre todo nos puntos en común que temos as 3 organizacións, xunto tamén, por suposto, que o concelleiro non ha escrito, para cambiar de rumbo, é dicir, intentar facer dentro das competencias que ten o Pleno un concello pois moito máis amable e un concello onde se poida vivir e con servizos. Eu creo que esa é a nosa, que creo que é ambiciosa, pero creo que a senda, pero creo que ese é o camiño que temos que seguir. É dicir, temos que fuxir un pouco deses contratacións irregulares e temos que fuxir un pouco deses amiguismos para a contratación e demais e facer as cousas en serio, tomarnos o Concello en serio e sobre todo, facer da institución pois un acompañamento da veciñanza. E eu con eso, a verdade é que me dou por satisfeito. Creo que é ambicioso, pero creo que se pode conseguir. Pois, señor Seijas, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitas gracias a vos. Feliz aniversario. E hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite, bo viaxe. Igualmente. E a todos vostedes, isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos, con Manolo Seijas, portavoz de Madera Cidadá de Noia, con Rocío Louzán, presidenta da Asociación de Comerciantes e Hosteleiros Zona Aberta de Vilagarcía de Arousa, e con Roberto Rodríguez, portavoz de Infraestructuras do Parlamento de Galicia, do Grupo Popular no Parlamento de Galicia. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos cordiais.